silencio, por favor. Sí, comienza, señor. Ben, sei de sobras que todo o mundo quere ir a xantar e eu son o primeiro, por despois dunha hora de non sei que exercicio de votación, onde asistimos á culminación do monólogo, despois destes meses de traballo parlamentario, só queda a negativa perpetuada continua do goberno de dereitas ante calquera enmenda de AGE e das restantes forzas da oposición, o comprobamos. Que se destinaban a suavizar a actual política económica fondamente negativa, destructiva e antisocial. E iso triunfo do monólogo da imposición do receitario austericida da troika que é o que seguides. Aqueles que pensan que asistimos hoxe a unha etapa desregulada erran. Porque as oligarquías que dirixen os fíos desde a sombra despois da explosión causada pola desregulación masiva hoxe impoñen os marcos normativos para regulamentar o seu servizo o aparato do Estado. Isto é, meterlle o dente ao que queda de estable, os servizos públicos, tales como educación, sanidade, servizos que ofrece protección social á ciudadanía. E para iso mesmo cambiouse a Constitución Española de forma express, introducindo a regla de ouro. Nada é casual na estrategia orzamentaria do PP, nada. Por iso, Alternativa Galega de Esquerda denuncia que cos orzamento 2014 consuma o deseño a estrategia que a dereita quere para galegos e galegas. Seguirmos no sendeiro do austericidio, degradar servizos públicos esenciais, erosionar con máis forza xa delicada a protección social. E hoxe, con estes orzamentos, inscribirás en letras de doga a ineficacia da Xunta de Núñez Feijóo para crear emprego. Mas o Partido Popular di que son orzamentos sociais os que permitirán crear emprego, que saímos da recesión pero que seguimos na crise. A dereita non deixa nunca de empregar unha neolinguaxe que usar os termos da dereita, da esquerda, para valeirálos de contido, todo ben alimentado por un cuarto poder que se aliña co sistema. Xa o dixemos, o único instrumento real que ten a Xunta de Galicia ben dado polos orzamentos, que deberán servir para garantir bens públicos esenciais, redistribuir a riqueza reducindo a desigualdade e actuar sobre a actividade económica. Os propios datos numéricos indican que os orzamentos caeron con respecto ao 2013 en todos os eidos esenciais. E se consideramos o quinquenio de Feijóo, o orzamento da Xunta recortouse un 26,6%, o que unido á inflación que medrou un 10% nos dá unha caída de valor real de 37,6%. No 2009, a Xunta dispoña dun orzamento de 11.426 millóns de euros. 5 exercicios despois, estamos en 8.390 millóns de euros. Isto é, 3.000 millóns de euros menos que se poderían destinar a fortalar servizos públicos para a ciudadanía e capitalizar o país. Iso sí que é destruir. Os orzamentos do PP son como esas grúas de demolición cuxa enorme bola se abate permanentemente sobre edificio social hasta tumbarlo. Pois ben, unha desas regulamentacións neoliberais é a lei do teito de gasto, o límite do gasto non financiero como instrumento de disciplina orzamentaria. É unha lei reaccionaria, absurda e contraria á lógica económica. Desincentiva a vontade de acadar máis ingresos, se destina a aqueles dos que dispón para pagar a débeda aos prestamistas usureiros en vez de destinálos a mellorar as vidas das persoas. O corsé neoliberal do austericidio está nos abafando, a maioría social apenas pode respirar, mentre unha minoría baila brindando co champán, celebrando o triunfo. O goberno galego renunciou con este orzamento 2014 a calquera utilización das marxes legais que permitirían o incremento do teito de gasto non financiero. Por iso nos presentamos dúas posibilidades para incrementar 250 millóns mediante medidas fiscais que demostrarían que Galicia mantén unha certa soberanía achegando 250 millóns que suavizarían recortes nos eidos de sanidade, educación, servizos sociais e emprego. E ademais, tamén, como a Xunta de Galicia renuncia e se autoimpón inda máis fortaleza no que se refire, máis dureza no que se refire a flexibilización do déficit, nos quixemos aproveitar esas marxes para recuperar 250 millóns dai. Por iso, esas dúas medidas supoñen elevar o teito de gasto en 500 millóns de euros que destinamos ao fortalecemento de servizos públicos básicos, a protección social, a crear emprego, a investimentos públicos. E vou relatar como. Educación, deses 500 millóns de euros levaría o 26%, 130.
porque en 5 años o Departamento de Educación coñeceu un recorte de 379 millóns de euros. Esa é a realidade. 1.250 profesores menos para 6.400 alumnos e alumnas máis. A universidade con menos dinheiro. Con este recorte se coa 11 o seu altar da confesionalidade católica, un novo feudalismo está colonizando as nosas aulas. Vivimos en plena recesión cultural, educativa e lingüística. Por iso, o noso incremento de gastos, os 130 millóns de euros que queremos redistribuir, servirían para formación de profesorado, prevención do abandono escolar, normalización lingüística, atención á diversidade, apoio ao ensino rural, a fortalar todo o que ten que ver coa edición do libro en galego e a lectura, con todo o que ten que ver co entramado cultural, porque ese sí que está fondamente lesionado e lesionado. En sanidade, aportamos un 40% deses 500 millóns, 200 millóns de euros. Pero non, era demasiado para vostedes aceptar isto. En 5 anos, o Servizo Público da Sanidade sofreu un recorte de máis de 370 millóns de euros, acompañados de todo un sistema normativo de degradación do público, de privatización, eliminando dereitos, cargando o seu carácter universalista e implementando o correpago por servizos. Por iso nos quisemos resolverlo, implementando, creando novas infraestructuras sanitarias públicas, mellor no mantemento de infraestructuras sanitarias e manter programas sociosanitarios que están decaendo, esmorecendo e impedir lógicamente a súa privatización. En emprego e protección social destinamos o 12% deses 500 millóns de incremento de gasto, porque neste quinquenio de destructivas políticas do PP acabaron con 150.000 empregos, un 13% dos que había cando chegou Núñez Feijóo ao poder no 2009. Pois ben, para resolver a lacra do desemprego, a dereita pensa que a mellor opción é recortar 191 millóns de euros nos 2 últimos exercicios orzamentarios en política activa de emprego e encargarse o Servizo Público de Emprego. Os 8 programas destinados á creación de emprego en 5 anos, un 56,5% menos. Algúns deles, como 322, o de intermediación e inserción laboral, quedou a cero. Os restantes coñeceron un recorte que vai entre o 4,3% e o 10%. Isto demostra a estrategia claramente privatizadora do Partido Popular e que non quere para nada impulsar a través dos orzamentos a creación de emprego. E vostedes presumen, pero de que? O señor Pedro Cui fachendeaba dos bons resultados da política económica do PP. Mas de que fachendea en realidad? Das 2.629 persoas máis que quedaron sen emprego no mes de novembro, nos 400.572 cotizantes menos que ten a Seguridade Social, nos 270.854 parados, como pode dicir que os seus orzamentos serven para crear emprego e sair da crise? Demóstrenme se serviron para iso no 2013. Dimitirían vostedes o remate de 2014 se todo segue igual ou peor que hoxe? Eu creo que non, porque vostedes saben perfectamente que os seus orzamentos non van servir para crear emprego ni mellorar a vida. Onte vostedes falaban de que os galegos e galegas converxemos en igualdade. E pode que sí, pero igualdade na pobreza, porque todos somos máis pobres, todos temos menos salario e de feito xa se fala de traballadores pobres. E a xente que marcha e migra da comunidade galega a outras comunidades do Estado é polo salario. Por lo tanto, temos menos capacidade para afrontar gastos imprevistos, máis dificultades para chegar a fin de mes. Vai rematando, por favor. Queda un minuto e medio, señor Santa Cruz. Ben, 650.000 persoas no limiar da pobreza. En fin, esa é a súa igualdade. Eso é. Díganlo despois, porque supoño que intervirá vostede, entón xa mo comentará. Por lo tanto, non son uns orzamentos sociais. Esa é a falacia que teñen establecida vostedes, e lóxicamente, porque dedicar 78% de 100 non é o mesmo que 78% de 1000. E con 100, como vostedes fan, porque con menos non se pode facer máis. E por iso nos ofrecimos incrementar un teito de gasto, xa o dixemos. Faise por todo exposto, aparte de dedicar tamén, lógicamente, 20 millóns de euros ao dique flotante de Ferrolterra para implementar programas medioambientais, en medio rural, en industria e comercio. Aí complementase os 500 millóns de euros para dar alento aos servizos públicos esenciais que nos entendemos que hoxe están sendo destruídos, erosionados, e mellorar a protección social e investir en ben público, que é o que vostedes non están facendo, e así reactivar o tecido productivo real,
considerando implementación de nuevas formas de vivir el territorio y la economía. Detrás de la retórica do Baleiro queda só un horizonte de expectativas escurecido, mas onde indignación, o abazo, o anoso da maioría social, rematarán por convulsionar os piores os piares do sistema establecido. Porque non se lles deixa con esta política económica austericida outra saída. E por iso a Alternativa Galega de Esquerda ofrecía unha alternativa para minimizar, para suavizar os recortes que vostedes están implementando. Moitas gracias. Gracias, señor Ramón. Grupo non mandante, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Forcada. Grazas, señor presidente, señora conselleira, señorías, señores en particular, do Partido Popular. Co debate e votación deste artigo conclúe o trámite parlamentar do proxecto de lei de orzamentos. Permítame, por tanto, que aproveite a miña intervención para facer balance.